Mi nombre es Aurora y trabajo aquí en la Biblioteca de Verín desde... Para mí la biblioteca es un sitio de encuentro. Chámome Vicente e, xunto a miña compañeira Aurora, dende o ano 2009 ou 2008, comenzamos un proxecto que é o de voluntariado cultural. A Bibliopiscina é ese proxecto que foi o que permitiu comenzar o tema do voluntariado. Naquel momento comenzamos con aqueles nenos, porque eran nenos, eran rapaciños de 8, 7, 10 anos que viñan á biblioteca e comenzamos unha andadura de traballar con eles e fíxose un hábito na nosa biblioteca, creamos unha vida que non existía, creamos un acontecemento, digámoslo, non? Empezamos a participar da vida social do noso pobo que estaba completamente morto, desde logo. Os nosos nenos foron medrando, porque son nosos nenos. Foron medrando, hoxe rematando carreiras ou rematadas xa, e eses nenos trouxeron a outros nenos, eses nenos que participaban na biblioteca, pasaron a ser actores, pasaron a ser eles quen dirixían as actividades conxuntamente con nós. O noso orgullo é que siguen vindo á súa biblioteca. Hoxe continuamos o proxecto de euskera que por moitos anos foi unha das grandes experiencias desta biblioteca a nivel personal e profesional. Temos colas e colas e colas de nenos nas piscinas para coller un libro, facer manualidades, salir con nosos voluntarios. Ese foi o primer ano e hoxe, 10 anos despois, seguimos estando nas piscinas. O servizo é semellante, somos unha referencia e xa a xente pregunta cando igual non abrimos un día, xa a xente xa pregunta por nós por que está pechado.